cousas. A primeira cousa é a melodía, que sería o que está na parte de encima da música, non? E por outro lado, o que é a liña do baixo, que sería o que está na parte da baixo da música. Entón, o que vamos a empezar agora é a escoitar unha liña de baixo para ver como sará. Como non temos aquí un contrabaixista, que é un instrumento que, como xa sabedes, toca a liña de baixo no jazz, lle vou a pedir a Gabriel que toque unha liña de baixo coa man esquerda do piano, que é un efecto moi parecido. So, Gabriel,